O obxecto de coordinar as 3 áreas sanitarias actualmente existentes que continuarán a ser área sanitaria do sur Monforte, do norte a Mariña e do centro Lugo. A xestión integrada non suprime, nin modifica, nin resta competencia algunha ás 3 áreas sanitarias lucenses. Ao contrario, os xerentes das 3 áreas verán ampliada a súa capacidade de decisión e as súas competencias, por exemplo, asumindo a xestión dos centros de saúde de primaria que nestes momentos depende de Lugo cidade. De xeito curioso, esta decisión foi aproveitada polas forzas da oposición, as plataformas e sindicatos afíns aos partidos da oposición para continuar na liña emprendida xa na pasada legislatura de facer electoralismo e xerar alarma social vertendo falsedades nun asunto tan serio como é a sanidade pública e a saúde das persoas. E o que non explican os partidos da oposición é que a xestión integrada que hoxe denostan vostedes inventaron a vostedes mesmos. A que hoxe denostan vostedes inventaron a vostedes mesmos. De feito, este modelo de xestión créase no artigo 97 da Lei 8/2008 e isto é o que aprobou o bipartito na legislatura cando gobernou e se aplica, é certo, en case todas as comunidades autónomas con independencia da súa color política. O que tampouco queren explicar vostedes é que o goberno bipartito deixou listo un proxecto de reordenación do mapa sanitario de Galicia, onde non se limitaban vostedes a crear as áreas de xestión integrada, senón que directamente vostedes na provincia de Lugo a suprimían. Suprimían a área de Monforte, que agora se mantén, que a englobaban en Lugo, e suprimían a área da Mariña, que agora se mantén con este decreto, que nos mandaban vostedes xa non á provincia de Lugo, mandábanos á provincia da Coruña e metíanos na área de Ferrol. Pola contra, hoxe o goberno galego foi quen de poñer en marcha a xestión integrada capaz de coordinar todos os recursos da sanidade hospitalaria, centros de saúde e medicina sociosanitaria sin reducir un solo servicio e con innumerables vantaxes que despois explicarei. E, señorías, coordinar non significa nin perder autonomía, nin perder servicio, nin perder prestacións. E con esta iniciativa, hoxe, o Grupo Popular buscamos asumir diante da ciudadanía da Mariña un compromiso claro e inequívoco a favor do Hospital da Costa. Un compromiso de blindar os servicios, unidades e consultas que na actualidade existen no Hospital da Costa. E un compromiso de impulsar a ampliación do Hospital da Costa que tantas veces se falou, pero de momento que non se levou a cabo, pero sí que se deron pasos importantes nos últimos tempos. E que ninguén dúbide que os cargos públicos do Partido Popular somos os primeiros interesados en defender o Hospital da Costa. E nunca, señorías, nunca os cargos públicos do Partido Popular consentiremos un retroceso na sanidade, senón todo o contrario, e só defenderemos a súa mellora. E por eso hoxe estamos aquí, e estamos hoxe aquí para dar a cara, e vamos a dar a cara, ou xa dimos, en todas e cada unha das institucións políticas donde estamos representados. Parlamento de Galicia, concellos e Diputación. Porque o que queremos adquirir desde o Partido Popular para desmontar as mentiras que levan 4 anos vostedes mentindo, queremos adquirir un compromiso e converterse isto nun contrato que asumimos ca ciudadanía e cos veciños da Mariña lucense. E hoy tamén estamos convencidos hoxe aquí que o tempo dá e quita razóns. A vostedes xa lle sacou algunha. E que o tempo probará que o que está dicindo o Partido Popular é certo. E que o tempo demostrará que o que aseguran as forzas do bipartito non é certo. E que vostedes recibirán, igual que xa recibiron, en consecuencia, por mentir unha vez máis, un castigo electoral sin precedente, como recibiron xa nas últimas eleccións e nas anteriores tamén, e nas anteriores, desde que existe democracia, que nunca ganaron en esta comarca, Miren, non temos nada que ocultar, e por eso traemos esta iniciativa hoxe aquí.
E eu digo, se de verdade están vostedes preocupados pola sanidade da Mariña, votarán sí a iniciativa que hoxe estamos a debatir no Parlamento de Galicia. Se de verdade están vostedes preocupados pola sanidade da Mariña, vostedes están en contra de querer brindar os servicios do Hospital da Costa. Pois iso é o que pedimos nosotros no punto 1, garantir a continuidade dos servicios, unidades e consultas existentes no Hospital da Costa de Burela, incluso desenvolver cantas xestións e esforzos sexan necesarios para incrementar e potenciar a súa calidade existencial. Nos últimos anos non perdemos nin un solo servicio. Díganos un solo servicio nos últimos 4 anos, desde que levan dicindo vostedes, repartindo panfletos que vamos cerrar o Hospital da Costa, poñan un solo servicio que houbera perdido o Hospital da Costa. Si, ganamos algún. Por exemplo, por poñer un exemplo, a unidade de prevención do cancro de mama. Vostedes están en contra, señorías da oposición, de mandatar a Xunta para que non faiga desaparecer a área sanitaria da Mariña. Pois iso é o que pedimos nosotros no punto número 2 noso. Manter o actual mapa sanitario do Sistema Público de Saúde na provincia de Lugo, de tal xeito que se manteña a área sanitaria da Mariña Cerro-Burela, e incluso reforzala de tal xeito que o xerente executivo desta área teña baixo a súa responsabilidade non só o centro hospitalario como tiña, senón tamén os centros de atención de primaria desta área. Algo que está garantizado por decreto, por ese decreto ao que vostedes fan referencia. E digo eu, e vostedes están en contra de que queiremos e digamos que a Xunta de Galicia que priorice e que amplíe o Hospital da Costa. Están en contra deso vostedes. Van votar que non é iso. Pois iso é o que pedimos nosotros no punto 3. Dicimos levar adiante de inmediato a ampliación do Hospital da Costa co fin de adaptalo á actual demanda existencial e a mellor prestación para os pacientes e a realización do traballo dos profesionais con seguridade e con calidade. E miren, señoría, por primeira vez en 27 anos de historia do Hospital da Costa, as obras que se fixeron no Hospital da Costa sempre se fixeron con gobernos do Partido Popular. O Hospital da Costa, xa sei que vostede eso non lle sona, pero vou recordar eu, tuvo unha ampliación, fixo a un goberno do Partido Popular no ano 2001, que é a área de urxencias. Vostedes, a inversión que fixeron cando gobernaron no Hospital da Costa contestado polo goberno bipartito, sabe de canto foi en obras? De 0 euros. 0 euros contestado a este diputado, polo cual consta nas actas e no diario de sesións deste Parlamento esa pregunta. En esta pasada legislatura volveron as obras ao Hospital da Costa. A cuberta, a rampa. Vale, vale. Xa foi moito máis que fixeron vostedes. Eso sí, en demagoxia a vostedes non lles ganamos. Eso sí, é certo que nos últimos tempos escoitamos de todo. Desde que o Partido Popular pecharía o Hospital da Costa e o de Monforte, ata que dependeríamos de Lugo, porque os pacientes deberían trasladarse hasta a capital, máis de 100 kilómetros para recibir a asistencia sanitaria, que as mulleres íbamos retroceder a fai 30 anos e iban parir na Gañidoira e na Xesta. Dicían vostedes que iban volver a parir na Gañidoira e na Xesta. Non é só o que o dixeran, é que vostedes tuveron, se se me permite a expresión, a cara de poñelo, non inventa este diputado, de poñelo nos papeles. Por eso vostedes nas eleccións, naide lles creo, levaron os peores resultados de toda a historia da democracia na comarca da Mariña. Como lles van creer a vostedes? E falan vostedes aquí de que se manifestaron na Mariña de Lugo miles de personas. Falso. Na Mariña de Lugo manifestouse menos do 1%. Menos do 1% das personas que dependen do hospital. Pois manifestouse 700 personas e o hospital ten unha cobertura de máis de 70.000 personas. Por eso que vostedes, claro, enchese esa boca de falar. E ademais dígolles unha cousa con relación a vostedes. Falo con conocemento de causa, porque podo dicir que son dos diputados que estamos aquí o único diputado que hai desa comarca. E vostedes ao mellor falan do oído, ao mellor falan polo que lles contan. Eu falo con conocemento de causa, polo cual o que lles pido, se realmente defenden, e termino, señora presidenta, se queren defender o Hospital da Costa,
Se queren defender a área sanitaria da Mariña e se queren que se manteñan os servicios no Hospital da Costa, voten favorablemente a esta iniciativa que trae o Partido Popular. Se non, o que defenderán vostedes é outras cousas que nada teñen que ver ca sanidade. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias, señor Balseiro. Ten a palabra. Isto é o que pedimos nós. Eu non sei se vostedes están de acordo en que o mapa sanitario de Lugo non cambie e quede denominado como área sanitaria da Mariña Cerdo Burela, e eu non sei se vostedes están de acordo ou non en ampliar o Hospital da Costa, que é o que pedimos nós. Se non están de acordo con eso, vostedes teñen que votar en contra. Se vostedes están de acordo con eso, teñen que votar a favor. Pero vamos ir máis alá, porque llevamos a aceptar unha boa parte da emenda que vostede presenta. Vamos a aceptar o punto 1 seu, vamos a aceptar o 95% do punto 2, vamos a aceptar o punto 3 e non lle aceptamos o punto 4. Mire, e votan contra. Votan contra o Partido Socialista, a ver como explica na Mariña que de 4 puntos lle aceptamos 3. Lle aceptamos 3 como engádega e vostedes van votar en contra. Sabe por que votan vostedes en contra? No, pero a ver se é posible. No, pero a ver se é posible. Pero a ver se é posible, a ver se é posible de que vostede escoite, a ver se é posible de que vostede escoite, porque a vostede escoitámola. Sabe por que votan vostedes en contra? Pero dixo unha cousa a vostede que xa vou contento, porque vostede reconoceu aquí con competencias ou sin competencias, e a señora representante do Bloque tamén nos reconoceu aquí con competencias ou sin competencias, que a área sanitaria da Mariña continuaba como área sanitaria da Mariña. E vostedes na Mariña dicen que só existe unha área sanitaria que é a área sanitaria de Lugo, polo cual foi un bon traballo xa hoxe. Vostedes dicen hoxe no Parlamento todo o contrario do que dice o Partido Socialista e do que dice o Bloque Nacionalista Galego na Mariña, polo cual xa anduvemos ben. E vostede, señora Prado, é un pouco atrevida. Vostede é un pouco atrevida. Eu xa sabía que vostede de pesca que controlaba pouco. Hoxe casi me demostrou que, aparte de dicir mentira, falsedades e todo por aí adiante, de sanidade controla menos todavía. Controla menos todavía. E vou a ser moi suave do que foi vostede da súa intervención, porque vostede permiteuse aquí chamar moitas cousas, pero vostede ainda non foi capaz de dicir en unha sola cousa donde o Partido Popular ou o voceiro do Partido Popular houbera mentido. Porque vostedes non teñen argumentos. E a señora Cuña, que lle aceptamos o 95% da súa emenda e vai votar en contra, non tiña nada que dicir, solo fixo referencia á exposición de motivos. Pero non se vota a exposición de motivos neste acordo. Sabe o que se vota? Vótase manter os servicios no Hospital da Costa e, se é posible, incrementalos, manter a área sanitaria da Mariña como área sanitaria da Mariña e ampliar o Hospital da Costa de Burela. Ten vostede algún problema en votar favorablemente o Partido Socialista a eses 3 puntos? Se non sei como vai explicar o Partido Socialista na Mariña que eso non vota. Pero, ademais, vostedes siguen facendo demagogia. Dicen canto hai nos presupostos da Xunta de Galicia. Vostede sabe que o Sergas dispón de unha partida de máis de 40 millóns, unha partida para plans directores e investimentos nos centros hospitalarios. Sabe vostede que dispón desa partida? 40 millóns. Pois fíxese vostede, podíamos facer outro hospital. Quere dicir, se hai vontade política, O que pasa é que vostedes, termino, señora presidenta, vostedes levan 4 anos engañando os veciños da Mariña, dicindo que iba a cerrar o hospital, e os veciños da Mariña son moi listos, porque a vostedes puñéronos onde os tiñen que poñer e metéronlles un correo electivo nas eleccións xa, elección tras elección, e dicía a señora Prado, que é unha atrevida, políticamente. Dicía, é que os veciños da Mariña están en contra. Non, mire, é que o Partido Popular na Mariña, de 14 concellos que ten a área sanitaria da Mariña, sabe cantos goberna? Pois goberna 11 e 10 con maioría absoluta. Mire que atrevida é vostede. Sabe? Mire que atrevida é vostede. Mire que atrevida é vostede que a súa Señor Balseiro, rematou o seu tempo. Espero e desexo que, señora presidenta, aceptamos o 95% da emenda do Partido Socialista que voten a favor e espero e desexo, se queren ampliar o hospital e se queren todo, que vote a favor tanto AGE como o Bloque Nacionalista Galego. E se non, defenderán vostedes outras cuestións que o que veñen defendendo e non a sanidade, e pouco lles importa os veciños da Mariña, nin a sanidade, nin os pacientes. Nada máis e moitas gracias. Gracias, señor Balseiro. Pasamos ao seguinte... Señora Presidenta, me quedou unha dúbida. Señora Cuña, se vostedes teñen que falar, rogo que falen despois, antes de votar.